Son José Antonio Dono, estradense, 55 anos, médico e desde o ano 2007 alcalde do Concello da Estrada. Vou a volver a presentar a estas eleccións porque quero seguir transformando o meu pobo. En definitiva, o que pretendemos en esta nova legislatura é continuar coa xestión que levamos nestes últimos 4 anos e que consideramos que transformou a maneira de facer política na Estrada. Presentamos unha candidatura reforzada e continuista con experiencia na xestión de goberno para enfrentar estas eleccións e intentar sacar unha maioría absoluta que pensamos conseguir co apoio de todos os estradenses. Estamos rematando unha legislatura que foi a legislatura máis inversora das últimas no Concello da Estrada. Polo tanto, unha legislatura na que hubo unha gran actividade por parte do Concello nos diferentes sectores económicos. Creemos que, ademais, foi unha legislatura na que, para empezar, se fixe unha normalización da vida democrática no Concello da Estrada e, como prometimos na anterior campaña, fomos o goberno de todos os estradenses, sin distinción da súa cor política. Tamén foi unha legislatura con unha gran panza social. Fixemos unha gran cantidad de inversións, como decía, sobre todo en mellorar a vida dos veciños, en mellorar a vida do rural, mellorar os servicios, saneamentos, traídas de agua, viales, alumbrados, centros sociales e na vila fixemos unha gran inversión en humanización, en recuperar todos os espacios públicos a través fundamentalmente dos fondos FEIR e FESEL e, polo tanto, estamos rematando unha legislatura de gran potencial inversor e unha legislatura de gran cambio nas relacións dos veciños da Estrada co Concello. O Grupo Socialista do Concello da Estrada se presenta a estas eleccións para conseguir unha maioría absoluta que nos permita seguir profundizando na xestión que fixemos nestes últimos 4 anos. Creemos que debe de ser esta próxima legislatura a legislatura da recuperación económica do noso Concello. E hai dous factores fundamentales para que isto suceda. Primeiro, a posta en marcha, a aprobación e posta en marcha do Plan Xeral de Ordenación Urbana, que pensamos que sea unha realidade nesta legislatura, e a creación de solo industrial que permita ter solo a precios razonables para as nosas empresas. Dentro desta política de recuperación económica, o Partido Socialista vai a presentar un proxecto de recuperación da Plaza de Abastos que pensamos que nos vai a servir como factor dinamizador desde o punto de vista económico e como factor de apoio ao noso comercio local, sector que consideramos clave no noso desenrolo futuro, tanto desde o punto económico como social.